Unha persoa resultou ferida nun accidente registrado esta mañá en Nebra, en Porto do Son. O accidente no que resultou ferido o condutor dun turismo producíase ás 11 menos 20 da mañá en Nebra. Un particular daba aviso ao 112 Galicia da colisión producida entre un autobús que cubría a liña a Ribeira Noia e un turismo na estrada C-550. Ao parecer, o autobús estaba recollendo pasaseiros nunha das paradas habituais, cando por causas que se descoñecen o condutor do turismo non se percatou colisionando coa parte traseira do autobús. Dende o Centro Integrado de Atención a Emerxencias pediuse colaboración dos Servizos Sanitarios de Urxencia, asentes da Garda Civil de Tráfico, voluntarios e bombeiros de Ribeira para a atención dos afectados. Os ocupantes do autocar alrededor de 15 resultaron ilesos, mentre o condutor do coche necesitou asistencia médica, ainda que as lesións que presentaba eran de carácter leve. Finalmente, comprobou o bo estado de saúde dos pasaseiros e proporcionouse asistencia médico ao condutor do turismo. Tamén se descartou a intervención dos bombeiros, xa que todos estaban liberados e accesibles. Houve que agardar ata as 11 media para que un guindastre puidese retirar o autobús.